Nada, conocémonos bastante ben, penso que é unha das mellores plantillas que temos enfrente na Liga, plantilla larga, con 20-22 xogadores todos de bon nivel, bueno, esperamos un rival que nos veña a buscar arriba, que propoña bo xogo e moi agresivo. Teñen a Germán aí no medio da defensa que é o que lle ordena un pouquiño todo o xogo. Despois teñen un delantero que sempre acostuma meter 20-25 goles como é Pato. Bueno, despois teñen un xente de moito traballo, que é moita dinámica e con moitas posibilidades. Creo que ser nos mesmos, seguir sendo fieles ao noso estilo, intentar cada día xogar mellor e ser agresivo na última línea de tres cuartos. Pensamos primeiro no polígono, temos que chegar a Celanova para intentar salir líderes de Celanova e nada máis, pero pensamos no polígono.